Augusto considera, fai propia esa frase de odio eterno al fútbol moderno? Non, o que pasa é que, como todas as cousas, teñen que ir cambiando. O que pasa é que deben cambiar para ben, non? Por exemplo, eu vou a Qatar con unha das grandes ilusións miñas, que de unha vez por todas se xoguen 60 minutos de xogo efectivo, que non se engaña a xente, que non motiven problemas para os árbitros, para os xogadores, para os aficionados, con montóns de minutos que unhas veces se incorporan ao xogo, outras veces non, que é dificilísimo, ademais, que o árbitro poda contabilizar esas cousas. Para min eso é un avance importante. Por eso, fútbol moderno sí, pero un bo fútbol moderno, non? Neste caso, o tema ese, a ver se Infantino dunha vez me fan caso os cerebros da FIFA, da Internacional Board, que é o meu amigo tamén Arsene Wenger, o adestrador de sempre do Arsenal, que coñezco moito daquela época, non? Do Deportivo, seguro. Bueno, se teñen un poquinho de sentidiño común, non hai dúbida, non? Bueno, polo menos eu intentei aproveitar a situación da invitación que me fai o presidente da FIFA para ir ao Mundial de Qatar para falar destos temas con el, con Arsene Wenger, con algunhas persoas máis que están interesadas nos temas dos cambios das regras de xogo, non? Pero, bueno, esas son cousas que ali se levan as cousas con moito tempo, moita calma e tal, pero estou convencido que será unha das cousas. Xa empezan a estar de acordo. Eu levo con este tema 3-4 anos, polo menos. Xa o falei antes, pero 3-4 anos a mellor escribín, non sei, 10 ou 12 artículos sobre elo, presentei algún estudo xa en algún congreso de fútbol, chegan sempre e os mando sempre aos meus amigos de FIFA, non? O sea que penso que aí vou a ter, non sei se cobrarei dereitos de autor, me parece que a cousa está máis complicada, non? Pero, desde logo, fixen méritos para cobralos. E despois, por exemplo, xa que estamos metidos en Fariña, pois podíamos falar tamén de outra cousa, pero teño que ir pouco a pouco, porque senón non me fan caso en ninguna delas, non? En este caso, por exemplo, que todos os campos de xogo do fútbol profesional sexan exactamente iguales, é dicir, non pode ser que as medidas reglamentarias dun campo de fútbol profesional onde se xoga tantísimos cartos, uns podan medir uns metros cuadrados e podan existir en ocasións bastantes metros cuadrados de diferencia, non? Ese son cousas porque non, xa que andamos con o bar, xa que andamos con a pausa de hidratación, pois porque non os adestradores poden ter, por exemplo, pois un minutiño cada tempo, máis ou menos, non? Para poder ordear as cousas dos seus xogadores e que a xente escoite o que din para ver se efectivamente o adestrador acerta ou non acerta, non? Que xa que se paga tanto por parte das televisións. Como en baloncesto, non? Pois que a xente... Pero de fútbol, máis ou menos, entende unha meirande parte da xente, non? No básquet xa a cousa é máis complicada, non? Porque non entendes moi ben o que... Pero si, estou segundo que esas normas chegadas ao fútbol iban a ter unha boa aceptación por parte da crítica, sobre todo por parte dos aficionados. Eso sí que iba a crear debate. O adestrador acertou ou non acertou, a culpa é do adestrador. Sempre nos quedará o problema que haberá que medilo algunha vez. Que pasará o día que un equipiño xogue sin adestrador? Será bo? Será malo? Será unha ruína para o club? Ou non?
Bueno, pois ao mellor algún colle a idea, non? O sea, eu coñezco ben en parte a federación xa da época de Villar. Fun moitos anos directivo da federación, representando o Deportivo, e ali coñecín a Luís Rubiales, non? Era xa presidente de AFE, e penso que está cambiando moitísimas cousas da federación, conseguindo moitos máis cartos para o fútbol modesto, non? Para o fútbol non profesional, vamos a decir así. Cambiou en ese aspecto económicamente moito a filosofía da Federación Española de Fútbol, con cuestións cando se fan cousas novas, sobre todo se hai cambios importantes desde o punto de vista económico, sempre hai un debate importante, non? El vai a contar sempre, teña razón ou non a teña, por moita razón que teña, sempre vai a ter a Tebas enfrente, non? Tebas é o que representa Tebas, que con moitos, este sí que ten moitos cartos da Liga de Fútbol Profesional, vai a facer moi difícil que a Federación Española de Fútbol do que se quere facer cargo. Precisamente ahora unha das datas últimas, a última ilusión del facerse cargo do fútbol, digamos, femenino, do fútbol profesional femenino. Para eso instou a todos os clubes masculinos a ter un equipo femenino, non? Que eso foi unha perspectiva, un plan que Tebas se inventou, e que penso que para moitos clubs vai a supoñer problemas importantes de cara ao futuro, porque hai cousas que podes entender ou non entender. Por suposto, sí, grandísimo, enorme, total, o fútbol femenino, rotundo. Pero por que o fútbol femenino ten que depender do masculino, é dicir, dos clubes masculinos? Se vas ao básquet non dependen, o campeonato femenino, os clubes femeninos non dependen dos equipos masculinos. Se vas ao balonmán, tampouco. Se vas ao fútbol sala, tampouco. Entón, por que o fútbol? Porque hai un interés de facerse cargo, de alguna maneira, desas cousas. Igual que conseguiuse, penso que de forma ficticia, unha liga de fútbol profesional donde as rapazas profesionais cobran pouco máis do soldo mínimo. Como vai a ser unha persoa que se dedica hasta os 30, 35, 40 anos, se pode dedicar ao fútbol femenino como profesional, lle van a exixir como profesional, como a cobrar pouco máis que o soldo mínimo, non? Eso non cabe en ninguna cabeza humana, non ten sentido, igual que non ten sentido ningún que os clubes masculinos teñan nas súas categorías inferiores moitos rapaciños que son biberóns, que son benxamíns, prebenxamíns, alevins, infantils e tal, e, sin embargo, esas categorías non as teñen en fútbol femenino, non? Por qué? Aí é onde teñen que empezar de verdade a ter exactamente os mesmos dereitos cos nenos. As nenas igual cos nenos, nin máis nin menos. Bueno, cando eso se chega ao fútbol profesional, as diferencias son tan abismais que é imposible ter sentido unha liga de fútbol profesional que non son profesionais as mulleres nin de broma, non? Porque non poden dedicarse de verdade, non sei, pero a Putellas, Alexia Putellas, como mellor xogadora do mundo, cobra o que pode cobrar prácticamente un xogador mediocre da segunda división do fútbol español, non? Un xogador un poquinho valorado, pero non dos máis valorados, ni moitísimo menos, non? Eso non ten sentido ningún, non? Aí, se queren facer o fútbol profesional femenino, hai que facelo de verdade, non? E aí, bueno, pois aí vamos a ter unha loita importante entre o que pensa Rubiales e a Federación e o que pensa Tebas e a Liga, non? E xa estamos cansados, en realidade, desa loita, non?
que por unhas razóns ou por outras debe de haber, non sei, pero entre uns e outros deben de ter como mínimo 50 ou 60 querellas entre uns e outros por distintos motivos. Eso é terrible, é unha lacra para o fútbol español en realidade. Falando de xa, concretamente, Couceiro parece, non, o fin da era dos presidentes da Liga dos Homes Extraordinarios que ven salir a serie de Movistar, non? Parecese un pouco antítese do que ti representabas ou outros presidentes dun corte máis futbolero, non? Vinculando eso, fai falta máis xente de fútbol, como digo, en cuanto sufrimos, Martín, no Depor, para min o que ten que estar sempre, non sei se é a figura do presidente, se é a figura do secretario xeral, se é a figura do director xeral, se é a figura do conselleiro delegado, ou non sei quen, pero alguén ten que saber de fútbol, non? Alguén ten que saber de fútbol. Para min é básico, ademais, non? Porque todas as cousas que é ao redor do fútbol, a xente que está moi equivocada, non? O fútbol non é unha empresa máis. Por suposto que ten consideracións en algunhas cuestións de empresa, non? Hai que pagar uns salarios, hai que pagar a seguridade social, hai que estar sometido pois, a regras xerais da empresa de sempre, pero despois hai un montón de cousas que son completamente distintas. Vamos a ver, en que empresa normal a actuación momentánea de un segundo, de 3, de 5 segundos, de 10 ou de 20 de un xogador pode poñer en este caso de un xerente ou unha personalidade importante dentro da empresa, pode poñer en perigo a economía do clube, non? Pois sí, no fútbol sí, non temos nada máis que pensar canto lle costou ao Deportivo o fallo do penalti famoso da Liga do 94. A diferencia é abismal. Mentras eso non se entenda, é moi difícil transmitirlle a un empresario que ten a propiedade do clube, é dicir, se pensas así, vas mal, estás totalmente equivocado. É como se a mí me poñen a dirixir unha empresa tecnolóxica, non? Non, é que te rodeas de xente que sabe, é quen elixe esa xente que sabe. Pero bueno, así están as cousas. Aí, en esa hora, antes que falabas da serie esta de Movistar, de A Liga dos Homes Extraordinarios, había un que si deu verdadeiramente un periodista do país que deu perfectamente co que eu era como presidente, non? E decía exactamente que mentres que hai xogadores da canteira, que hai adestradores da canteira, que eu era un directivo da canteira, totalmente, claro que sí. E os directivos que tiñamos tamén no Deportivo, non solamente eu, sino todos levaban moitos anos dentro do fútbol modesto, que ti coñeces perfectísimamente, e que iso fai que ao final as cousas do fútbol modesto, do fútbol aficionado, son exactamente iguales que os do fútbol profesional, pero no caso do fútbol profesional cargado de millóns, pero nada máis. O adestrador hai que darlle a mesma liberdade de actuación que no fútbol aficionado, hai que saber como funciona un vestuario, que funciona máis ou menos dunha forma moi parecida, hai que saber como hai que respirar ante os xogadores e o adestrador e a afición. Bueno, pois os que hemos vivido tamén o que eran os barrios da Coruña dentro do fútbol modesto daquela época, pois que era moi importante, porque claro, é que a xente estaba tomando o café e o viño contigo despois dun resultado bo, malo, regular do equipo, pois había que falar deso, e se non che insultaban ou che decían o que lle daba gana, non? Bueno, pois eso hai que acostumbrarse, claro. Cosa é despois a utilización, digamos, mala
dos medios económicos que poden chegar de momento ao fútbol, non? A propiedade individual dun clube, cando en realidad a propiedade, entre comillas, dun clube sempre será da afición, non? Sempre será da afición. Outra cousa é que, efectivamente, legalmente, a xente poda ter, no seu momento, que a decisión última recae en tantas e tantas persoas que non lles gusta o fútbol, ainda encima, non? Porque a maior parte, a grande parte deles non lles gusta o fútbol, non? Bueno, eu penso que o primeiro mordisco importante que se lle deu o capital foi unha ampliación posterior a miña, o sea, posterior ao meu cargo, que eso debilitou xa moito a posición dos socios terriblemente minoritarios, vamos a decir, os que tiñan que era un 80 ou un 90% que tiñan dúas accións, non? Eso debilitou muitísimo esa situación porque poucos, pero uns cuantos aproveitaron a situación para posicionarse e entre 6, 8, 10, 15 ou 20 persoas como moito xa tomaban as decisións. En ese aspecto o tema xa veu antes de a banca, non? Se despois xa a cuestión con a banca non tiña nada que ver o tema económico. O tema económico, que hai que recoñecer que efectivamente non a débeda que se di, pero unha débeda máis menos de 100 millóns de euros era existente, pero estaba perfectamente regulada. Non podían, como cando eu chego ao Deportivo no ano 88, o clube debía 600 millóns de pesetas, pero eran 600 millóns de pesetas que o día seguinte te podían exixir os 600 millóns de pesetas, porque eran débedas xa vencidas e exixibles. No caso, despois do concurso de acreedores, solamente te podían exixir cada 15, o sea, a débeda ordinaria eran 17 anos, 2 de carencia e 15 de pago, e a deuda subordinada, que era importante en aquel momento, despois perdeuse, cambiaron as cousas, e perdeuse o litixio con Hacienda, pero con Facenda a realidade era que tiña unha grandísima parte que era subordinada, que eran os intereses, as demoras, non sei que, non sei canto, tal, porque con Facenda xa sabemos como é a cousa. Hoxe debes 1, mañán debes 3 e pasado mañán debes 7, non? Pero o principal era pequeno. Bueno, pois eso estaba perfectamente regulado, entón se podía facer perfectamente cargo durante a permanencia en Primeira División, en concreto, que ese ano se ascendía a Primeira División, cando eu deixo o equipo, o deixo de primeiro ou de segundo no mes de xaneiro, e o equipo ascende a primeira con Fernando Vázquez, que é cando toman a posición horrible, quizá unha das peores decisións que tomaron na súa vida deportivamente desde o ano 14, foi precisamente a perda de Fernando Vázquez. A uns lle deron todo e a outros, como Fernando Vázquez de forma especial, lle negaron todo. Eso é unha tolería que fixeron, que non aún debía estar hoxe, despois incluso das decisións que tomaron, hoxe o tiñen que recuperar todavía para que, non sei, se para ser manager, si para ser director deportivo, si para ser adestrador, si para ser o xefe da canteira, non sei, 1000 cousas, non tiñan que facer con Fernando, porque Fernando é do Deportivo, é moi bo adestrador, é moi boa xente, pero caeu mal. Ese moitas veces é a realidade das cousas, non? Pero bueno, por eso me refiro que ese tema xa iba mal rodado desde esa ampliación de capital, chegou despois xa onde non había outra maneira que poñer parches, que foi, polo menos, fáganse cargo de unha cantidad importante da débeda, non? Porque, polo medio, se había solicitado tamén un crédito
creo recordar, de 6 millóns de euros, que ese xa era demoledor, porque eso xa solamente eso xa facía que o clube dependese da banca, non? Parece que despois se incrementou esa participación, polo menos en 30 millóns, pero sigue, bueno, pues a débeda, polo que siguen dicindo, casi parece que sigue sendo a mesma, me refero, unido a parte, sumándolle a parte que efectivamente a banca tomou como propietaria do club, non? Bueno, home, se tuera un euro, o mellor que podía facer era ir a chorar, non? Pero se tuera un millón de euros, desde logo un xogador, porque é o único que che pode facer que lle pagues a facenda, que lle pagues a banca e que lle pagues a todos os demais, non? Eu, para min, a parte de que Lucas Pérez, si ben, home, efectivamente, si ben enchufado, é un xogador por riba desta categoría e, polo tanto, pode ser un home importante para salvar a situación. Outra cousa é estudiar o futuro e todo o que pode ocurrir en ese tema, que, claro, o rapaz tampouco vai a vir perdendo pasta, perdendo tempo, perdendo categoría, que me imagino que terá a súa idea, si ven, non? Agora é máis fácil que veña que xa no Bran xa lles decía que buscasen un plan B, porque o A non funcionaba, que tiñan avanzado, que tiñan que ter un plan avanzado B como xogador de xogar de espaldas, de aguantar o balón, de que xe poda salir a xente porque eu manteño o balón, non? O que facía incluso Miku o ano pasado, non? Eso para min, si ben Lucas, que claro, inicialmente pode ser un gran revulsivo en todos os aspectos e sobre todo desde o punto de vista de goles pode supoñer un paso moi importante en ese aspecto, non? Pero seguiría faltando ese home que chegado o momento dos partidos difíciles, ese balón que mandan os porteiros ou os defensas que sacan como poden de diante, que aguante o balón, que o baixe e que diga veñan todos aquí, que o balón é cousa miña, non? Dunha forma ou doutra, eu sempre digo que non é un obxectivo o ascender, é unha obligación. É unha obligación incluso como solución un pouco cara ao futuro tamén para a propia banca, non? É difícil entendelo que levemos tantos anos en segunda, en segunda B, dando perdas importantes, non? Velo factible, esa era a última pregunta que tiña. Ves factible que o equipo volva en algún momento a competir en primeira división? Si, home, claro. Se non había que pegarse un tiro, non? É dicir, si... o que pasa é que ten que ser unha cousa, xa non podemos acostumbrarnos máis a ser de segunda B, porque senón ao final vamos a pensar que somos de segunda B, non? Eso, hubo un momento que eu me acordo no ano 88 os rapaces bueno, no ano 91 en realidad, cando ascendimos, porque eu estuve todavía 3 anos en segunda división ao chegar, non? Ascendemos o terceiro ano, pero os rapaces de 30 anos non habían visto xogar o Deportivo en primeira división, non? Despois, os chavales de 30 anos non habían visto xogar o Deportivo en segunda. Pero xa non me atrevo a decir que pasará con os próximos de 30 anos, donde se estarán acostumbrando a ver xogar o Deportivo, non? Eso é terrible, non? Non ten comparación, non ten comparación. É infinitamente máis complicado ser presidente dun club de fútbol, non? Un club de fútbol que queira ser presidente dun club de fútbol, que queira aspirar a algo, que, bueno, que queira facer cousas de verdad, non? De verdad, e non fáciles, non? Senón, vale calqueira. Eu me acordo de algún directivo importante do fútbol modesto coruñés que presumía, non? De que era o presidente máis antigo de España, non? E eu lle dicía, mira, que isto non é por trienios, que isto non é por trienios, porque estaba
no fútbol modesto estaba na última categoría do fútbol modesto, que en aquel momento no fútbol modesto da Coruña non se podía ascender, porque como non había campos non podía xogar en primeira, segunda ou terceira división, o sea, en primeira ou segunda autonómica ou en terceira división non podía xogar, non? E lle dicía isto, bueno, entonces tamén eso sirve para o fútbol, non? Se queres estar aí por estar, podes estar toda a vida, non? E sobre todo agora é moi fácil, porque a meirande parte dos equipos son propiedade de unha familia ou de un propietario. Bueno, pois entonces, se queres estar aí, podes estar, aínda que moitos non podan ir, que é verdad, non poden ir ni siquiera ao palco, aínda que sexan os presidentes e propietarios dos clubes, non? Pero, bueno, non ten comparación. Hai unha frase para mí que me encanta, que as eleccións é o sufrimento de verdade de un político, se produce cada 4 anos. Aí gañas ou perdes. E no fútbol o problema se produce cada 4 días. Infinitamente máis difícil ser presidente de... Porque ademais na política hai unha cousa, que tes ali un saquiño, que a veces é un saco grande, que ti colle, hasta que non queda nada, ti vas collendo dali, non tens que facer nada, xo dan todo feito. O sea, feito non, pero os cartiños se chegan de Madrid, aí están, e despois o que pagan de impostos os veciños da zona, non? Pero eso efectivamente non ten, para mí non ten dúbida ninguna. Non botas de menos a carreira política? Non, porque a verdade é que, igual que non boto de menos a carreira política, estou encantado de haber pasado pola política. Sempre digo que, igual que hai que ser presidente da comunidade de veciños para saber o gilipollas que son os veciños da túa casa, e ti incluído, non? Tamén debía de ser obrigatorio pasar pola política para saber o difícil que en ese aspecto é contentar os veciños. Pero estou encantado porque puiden facer moitas cousas, pero moitas cousas, sobre todo na época da Diputación, e na época, o sea, de presidente da Diputación, de vicepresidente da Diputación antes, porque estuve en 2 etapas con mando, vamos a decir, para poder facer cousas, sobre todo no primeira etapa no deporte e na cultura da provincia, despois en xeral, e fixemos moitas cousas, me acordo moito do Plan 2000, que fixemos, bueno, en toda a provincia, infinidade de cousas, xa non digamos desde o punto de vista deportivo, non? É igual que tamén, aínda que estuve moi pouquiño tempo, porque me viñen para pelear aquí con Paco Vázquez, sabendo que iba a perder, pero había que vir. No ano 91 fun presidente, no ano 90, desde o ano 90 ao ano 91 fun secretario xeral para o deporte, e vin despois para as eleccións do ano 91, que foron durísimas. Eu, desde logo, o que tiña clarísimo, e fixe en campos cando fui secretario de Deportes de Galicia, todos os campos da Coruña, da Zapateira, os dous de Elviña, os dous de Meicende, o campo da antigua Universidade Laboral, todos esos son da miña época de secretario de Deportes, onde estuve simplemente un ano e medio, máis ou menos, porque xa tuve que deixalo para vir aquí, non? Fundamentalmente no aspecto deportivo iba a cambiar a Coruña lo que non está nos escritos, eso seguro, non? E despois darlle unha cobertura aos barrios, porque os que nos criamos en barrios, en que fora un barrio un poquinho máis cercano ao centro, como eu son da Costa da Unión, en realidade Plai Cancela, pero toda a xente, bueno, que coñecíamos era toda
toda a xente dos Mallos, a xente de o Gurugú, coño, do Gurugú, que, bueno, que estábamos moi pretos do Gurugú, pois, por suposto que lle daría outro aire, non? Outro aire, hai cousas que a mellor non é fácil darlle outros aires moi grandes, sobre todo dada a mala construcción de moitos momentos. Claro, se non hai espacios, pois é difícil facer cousas que estén... Para min o exemplo era a cidade de Vitoria, non? O exemplo que eu implantaría na Coruña sería a cidade de Vitoria. Non, a verdade que moito non, moito non. Non me queda tempo entre escribir artículos, memorias e despois seguir o Deportivo. É o único partido que vexo todo o partido é o Deportivo. Os demais vexo un trauzo, vexo bastante fútbol e sigo moito fútbol en xeral, pero cánsome se non teño un interés especial por algo, non? Que opinión che merece a ampliación do estadio? A posible ampliación do estadio? Que me dá unha pena que non... Bueno, ese sí que é para chorar, volver a chorar e outra vez seguir chorando, non? Porque lle dixemos que non a un proxecto, lle dixo Paco Vázquez, en aquel momento inventouse a Casa da Agua, non? O proxecto de Eisman, que é unha maravilla, e que lle daba a toda esta zona de Riazor un aire completamente distinto, pero total, non? Pero total, en todos os aspectos. Era facer, como fixeron en Bilbao con o San Mamés antigo, o botaron para atrás, non? Pois aquí era o mismo, botar o estadio para atrás e pola parte de diante facer unha zoa importantísima donde se querían facer tamén algo de construcción, por exemplo a Casa da Agua e tal, pois non había problema, pero buscaron a fórmula para que este xa non poda decir absolutamente nada, e poñemos aquí a Casa da Agua e xa é imposible mover o estadio para atrás, claro. Agora se demostra para que vale a zona da Casa da Agua, pero, aínda que valga para moito, valga para pouco, se podía facer diante, a un lado, a outro, ou incluso dentro do estadio, non? O sea, non había problema ningún, non? Agora, cando vexo isto me dá pena, pero me dá unha pena extraordinaria. Decía Eisman, e deso debía de saber bastante, que nos deu un proxecto precioso, non? Hasta tal punto que despois quería cobralo. E dice, isto non cobras nada salvo que se faga. Si se fai, tal. Chegou a dar un regalo importante. E lle din a camiseta de Llalmiña. Sí. Nos costou o proxecto de Eisman, que ademais non era solamente un proxecto en papel e tal, sino que había estaba moi ben presentado en todos os aspectos. Decía el que sería o estadio máis bonito do mundo, pero non porque o fixese el, sino porque a parte que dá a maratón era moito máis alta que a parte que dá porque inicialmente tiña a mesma idea que habían tido os que fixeron o antigo campo de Riazor, que era que a zona de pabellón estuvera vacía, é dicir, non houbera graderío. Despois do que nos costou pechar o campo, eso nin de broma. Pero le admitín que esa zona que fora baixa. E desde onde iban a estar as cámaras de televisión, víanse como rachaban as ondas en Riazor, na praia de Riazor. E dice, isto vai a ser un espectáculo para todo o mundo, vai a vir a xente. A parte, arquitectónicamente era unha maravilla o proxecto. Pois nada, aí quedou por esos caprichos, máis que nada, pois, non sei, por tonterías, non? É dicir, porque é unha pena, porque a xente pasou Paco, pasei eu, pasa todo o mundo, pero o campo continúa aí, e agora vaise a ir a non sei, creo que non, me dá moita pena solamente pensar no que pudo ser e non foi, non?
pero un tercer anillo, 10.000 personas máis na... É que o problema é que Riazor xa é un estadio, eu penso que Paco, o que tive moitísima confianza, amistad, estivemos, bueno, moitas veces xuntos, tanto que fomos moitos anos compañeros de pupitre, amigos, bueno, despois a política pasa o que pasa, e estas cousas e tal, bueno, que lle vamos a facer, tal, pero eu estou convencido que quixo facer un estadio de este non o van a encher nunca. Estou convencido que pensaba el, meteu un estadio que nós non pedíamos un estadio de 35.000 persoas, porque eran moitas persoas, era pasar de 22.000, creo recordar, máis ou menos. Para nós 30.000 era unha cifra fenomenal e tal. Puso 35.000. Estou convencido con a idea esa. Non queren caldo, 15 tazas, aí van, a ver como enchen e tal. E ao final, claro, enchiuse moitas veces, non? Pero moitas. Pero ahora creo que 40.000 persoas van a pasar o mismo que están pasando en Qatar, non? Que xa están pensando como despois do Mundial a ver como retiran a mitad dos campos, que fan en lugar de campo de fútbol que se complementa con eles, como reducen a mellor a mitad do aforo, en fin, cousas porque o que ha ocurrido está ocurrindo e se ve clarísimamente en Portugal, salvo los estadios de Oporto e de Lisboa. Os demais fixéronse para 40.000 espectadores, máis ou menos, pensando na Eurocopa, e agora están baleiros.